nunha proposta que non tardamos ni unha décima de segundo en aceptar, porque evidentemente estamos a falar de calidade, estamos a falar de ver o mellor, un resumo moi potente da semana de cine euroárabe que é a Fundación Araguarei, que naceu xa no ano 84, que trata, entre outras cousas, de aproximar a realidade do mundo árabe a nosa realidade, e que a través do cinema pois, o fai posible. 13, 14, 15 e 16 de setembro, 4 días para contemplar 4 longametraxes de ficción, 2 documentais e unha curta que, sin dúbida, pois, farán unha boa presentación da realidade desa semana normal que organiza anualmente a Fundación Araguarei, e que este ano, ademais, especialmente dedicada á muller, porque todas as películas, todas as cintas están ben dirixidas ou ben protagonizadas por